Facemos estas simbólicas concentracións nas sete principais cidades galegas diante das sedes do goberno galego e do goberno español para exixir protección para a clase traballadora galega e para deixar claro que os custes da emerxencia sanitaria non poden recaer nas maiorías sociais. Estas accións que levamos adiante teñen lugar despois de moitas semanas de propostas, de moitas reclamacións e denuncias que non son atendidas nin polas administracións nin polas empresas. Por iso, hoxe, con esta acción, reivindicamos o cobro do paro e dos salarios, porque a falla de ingresos está a empobrecer moito máis ao conxunto do pobo traballador. Protección social para todo o mundo, sen exclusións e sen discriminacións. E control estrito para a seguridade do persoal que está a traballar. Esta acción, ademais, ten lugar nas vísperas do 1 de maio, unha data máis necesaria que nunca para reivindicar, para exixir que non confinen os nosos dereitos e para que nos escoiten. Protexamos a clase traballadora galega e non o capital por unha Galiza soberana e con futuro.